Atendendo a unha demanda trasladada polo patrón maior de Palmeira, Miguel Franco, Portos de Galicia desenvolverá diversas obras de mellora nas instalacións deste porto. Trátase, en definitiva, de pequenas actuacións propias dos labores de mantemento e conservación que o ente autonómico ven desenvolvendo de xeito periódico nas instalacións portuarias. A sustitución dun módulo do dique flotante que estaba dañado, certamente dañado, e que se vai sustituir por un novo. Despois teño entendido que o módulo que se retire vai a quedar a servicio da cofradía para tema de pertreitos. En segundo lugar, se vai a facer unha actuación de mellora do pavimento en formigón da rampa de varada, que, bueno, pois lógicamente por tema do uso, por tema da intemperie tamén, bueno, todo ese tipo de cuestións que sufren, pois eso, daños importantes na calidade do seu pavimento, pois tamén se vai a repoñer. E despois se van a instalar unhas torretas para abastecemento de luz e agua aos usuarios do porto solicitados pola cofradía, e que, bueno, pois a xestión despois correrá tanto por parte dos guardamolles como deles mesmos. As actuacións que serán realizadas de inmediato contarán cun investimento duns 30.000 euros.